Que opinas sobre as tecnoloxías nas aulas de educación infantil? Estou en contra. Por exemplo, eu estive de baixa durante un ano inteiro e cando me incorporei estaba a pantalla a tablet xigante esta e quitaron un cerado de tiza. Casi me dá un ataque porque eu quería o cerado de tiza. E xa o tiraran. Entón, cando me incorporei non había encerado de tiza. Eu estou en contra da pantalla esa. Tamén é certo que eu agora, nesa pantalla, eu explico a tarefa, eles fan o trazo, que sempre o trazo é mellor facelo primeiro en vertical que en horizontal, e aí sí que me facilita. E me explico todo na pantalla, e cando é traballo de trazos, e todo iso, pois sí que é mellor aí. Pero o resto, estou bastante en contra de todas esas. De feito, pintei un trociño de parede negra para que les podan pintar ali coa tiza, porque non é a mesma presión que faz ca tiza, ca que presión que faz co rotulador nunha pizarra branca, que a que faz na tablet xigante esta. É diferente, eles necesitan facer o trazo, necesitan presión. Como levarías de forma beneficiosa as tecnoloxías á aula de educación infantil? Bueno, pois un pouco o que acabo de decir, que para explicar, por exemplo, estamos falando dos pingüinos, pois claro, pois un vídeo dos pingüinos, veno, falamos ahora dos inuits, que estamos co Polo Norte, entonces, en esa parte sí que é positiva, porque eles veno, e por cantas máis vías che chega a información, mellor a recolles, e van a recordar mellor. Pero bueno, solo de forma moi puntual para explicar algo, non de forma diaria. Por exemplo, eu estou en contra de Bisgal en quinto e sexto, totalmente, pero bueno, ese é outro tema. Es que cambiou moito, como son os nenos agora que usan moitas tecnoloxías, como eran antes. Sí, totalmente, de forma que eu agora mesmo non son capaz de facer cousas que facía, xa non digo 3 anos, pero 5 anos, non son capaz de facer. Os nenos teñen unha falta de atención, unha falta de normas, os nenos cambiaron moitísimo, moitísimo, moitísimo. O sea, nin vendo un espectáculo son capaces de estar centrados. Moitísima falta de atención, moitísima falta de normas, moitísima falta de respeto. Moitísimo, moitísimo. Non sei que vai pasar, pero isto é verdad que non está nada ben. Bueno, gracias. Bueno, te contesté.